Ola, boa tarde. Vou-vos explicar unha selección de 5 viños que acabamos de facer en base a varios criterios. En principio, escoller un de cada denominación de orixen de Galicia. Empezamos por Rías Baixas e escollín un viño que se chama Añada de Baladiña porque creo que demostra a cualidade que poden chegar a ter os nosos viños e que poden ser viños de añada, que poden ser viños de longa fabricación. Este é un viño do ano 2006 e aporta unha serie de aromas e unha serie de características ao albariño que poucos viños poden ter. Demostra que o albariño ten capacidade para crianza e despois que ten capacidade para ser un viño de altísima gama. Despois, en segundo lugar, escollín da denominación de orixen Monterrey un viño de un viticultor que é un dos mellores do mundo, seguramente, que se chama José Luis Mateo e que tamén está demostrando que en Galicia se poden facer grandes viños tintos. Este é un viño tinto que ten unha composición multivarietal, é un viño con fineza, con unha altísima sutileza nos seus aromas e en boca. Despois escollín na de Ao Ribeiro un gran viño branco elaborado con un método biodinámico, utilizando técnicas moi naturais se poden conseguir grandes viños. Un viño tamén multivarietal no que está presente a treixadura, o torrontés, o lado, que é unha variedade superinteresante. É da zona de Arnoia e tamén demostra o terroir. Ten barrica, o seu autor é Bernardo Estévez, que é un dos grandes expertos en viticultura biodinámica do Estado español. En cuarto lugar, escollín unha botella de un viño monovarietal tinto a variedade de Merenzao. Hai moi pouquiño, pero o pouquiño que hai está demostrando a altísima cualidade que pode chegar a ter. E por último, escollín na denominación de orixen Valdeorras un viño quente, que é tinto tamén, que demostra que en Galicia se poden facer viños de perfiles completamente distintos. Estamos falando de un viño de cepas vellas, algunhas delas superan os 100 anos, por eso a calidade dos aromas e do produto final do viño que probamos é extraordinaria.